Un nuevo incendio se ha iniciado en torno a las 3:30 de la tarde en los límites entre Amoeiro, Vilamarín y San Cristobo de Cea. El fuego comenzó en este último municipio y hasta el momento se desconocen las hectáreas afectadas. Pero fuentes cercanas aseguran que está casi extinguido, ya que se movilizaron hasta el punto muchos medios. Alrededor das 4 da tarde recibimos unha chamada na cal nos informan de que hai un incendio forestal que se está acercando ao pueblo de Vilaseco, aquí na parroquia de Mandrás. Pregúntanos si estamos dispoñibles para poder traerlle auga aos compañeiros forestais. Por suposto, pois acudimos á chamada. Estamos aquí, bueno, no que foi un conato, despois desarrollouse algo máis, cerca das casas do pueblo de Vilaseco. Nada, xa surtimos a tres motobombas e ahora vamos ir a recargar. Esperamos que, bueno, en cuestión de un par de horiñas xa baixe moito. De todas formas xa está bastante controlado. Temos medios aéreos, hai dúas Bearices, dúas avionetas e hai dous helicópteros e hai bastantes brigadas. Está en brigada Beariz, hai brigadas de, bueno, de Carballiño, de Cea, de Toén incluso. Y suerte a los aviones, que fueron que apagaron rápidamente, y los bomberos que vinieron con coche, bombas y todo eso, claro. Pero ahora no, las casas no hubo problema. Hubo problema alguna finca cosechable y todo eso, de fruto, pero bueno, lo apagaron muy pronto y fue lo que valió. Si no, se acercaba mismo a las casas, muy cerca de las carreteras. En la extinción de las llamas han efectuado acciones de forma acumulada tres agentes, 12 brigadas, cinco motobombas, un técnico, tres helicópteros y cuatro aviones.